boas tardes. Eu quería tamén agradecer, en primeiro lugar, a confianza que os veciños de Moaña depositaron no Partido Socialista durante estes anos. Intentamos estar á altura, intentamos ser o altavoz dos veciños neste pleno e polo menos vamos coa orgullo de saber que algúns veciños sí que se sentiron correspondidos e estiveron ao lado do Partido Socialista. Tamén me gustaría agradecer, darlle as gracias a Lola, ela é das que tamén deixa a corporación, polo seu traballo, pola súa implicación, polo seu compromiso co partido, sobre todo polo seu compromiso cos veciños. Moitas gracias, Lola. No nome do Grupo Municipal, no nome, e fago un extensivo tamén no nome do partido, no nome da toda a executiva, porque sei que éramos dúas solas, pero eu lle dixen sempre a Lola que nos traballamos como se fóramos 7 ou 8, porque estivemos ali onde se nos chamou, seguiremos estando ali onde se nos chame. E tamén desar a mellores das sortes aos que non van a continuar na corporación, no plano persoal, no plano laboral. Moita sorte a todos e tamén agradecer a unha persoa que estuvo dirixindo este concello durante moito tempo, que eu facer o reconocemento a Xosé Manuel Millán neste caso. El foi alcalde deste concello moitos anos. Millán das